En los pasados días, o respecto da posibilidad de algunos deputados desta Cámara de falar de cousas que non son da súa cidade, ainda que son da mesma provincia, hoxe o noso grupo, en coherencia co que pensamos, vamos a apoiar a iniciativa que presenta e, polo tanto, non lle guardamos rencor, ainda que nese caso non estíamos de acordo. A iniciativa que presenta nos a vamos a compartir sempre e cando se teñan en conta algunhas cuestións, non? E é que a iniciativa fala de... Silencio, por favor. ¿Qué? Silencio, por favor, silencio. Creo que todos vos arrepentides de que non se chegue o presidente da Cámara. En todo caso, a iniciativa que se plantexa nos a vamos a secundar, pero tendo en conta que o que se fala aquí é de establecer unha estrategia, un programa, e, sobre todo, aquelas cuestións nas que se debe incidir, non? E nos creemos que, como sempre, defendemos e bo que se contemplen estas iniciativas, sin querer darle a nadie lección de como se fan as cousas, porque non fan as cousas como fan, e esta está correctamente feita, a necesidade de que se contemple a necesidade de que o conxunto de axentes sociais participe desta iniciativa, non? Porque, ao fin e ao cabo, o que pode ser é que estemos articulando como se achegan a industria deste país esos 1.500 millóns de euros que plantexan de Europa e que, ao final, sexan para o contrario do que pretendemos, non? Porque todos vivimos, por exemplo, no sector industrial de transformación de produtos primarios, como achegas da Xunta sirven para deslocalizar empresas. E, polo tanto, nós, cando falamos de internacionalización, o que non queremos que se faga é que as nosas empresas, con axudas da Xunta, acaben producindo fora do noso país, como está pasando, pois, nas conservas ou como está pasando no sector da automoción. E se temos que falar de onde creemos nós que se poden facer as cousas suficientemente ben para recuperar o tecido industrial deste país, nós o que estamos dicindo é que neste país hai centenares de industrias que non están producindo porque unha decisión empresarial decidiu trasladar a súa producción a outro lado. E que, polo tanto, este país ten que apostar por esa economía colaborativa, por a cooperación e por ser capaces de poñer a funcionar industrias que podrían non se estar producindo en calidades de boa producción e dando postos de traballo e que simplemente non o fan, non porque non foran rendibles, sino simplemente porque a industria matriz no seu momento decidiu trasladar esa producción a outro lado, non? Non estaríamos de acordo en que o investimento que se plantexe de Europa sexa para fomentar a industria 4.0 ou, como escoitamos nesta Cámara, o traballador 4.0, porque todavía desconhecemos cal é o concepto de traballador 4.0, pero todo significa, ou parece significar, ten que ver co ese traballador sin dereitos e con baixos salarios. Nosotros que creemos, como se ten plantexado aquí, que un dos problemas da industria galega ten que ver con modelo de crecemento económico, con esa depresión pola incapacidade de consumo interno, porque os traballadores deste país non teñen capacidade para consumir, polos recortes continuos en investigación, desenvolvemento en investigación, pola restricción crediticia, creo que tamén temos que ter en conta de articular mecanismos de crédito público para as industrias que a día de hoxe se ven afogadas as súas liñas de crédito, sobre todo ahora de iniciar actividade ou tamén ahora de ter un circulante que lles permita sair no día a día. Por tanto, nos, estando absolutamente de acordo con esta iniciativa, creemos que a iniciativa ten un perigo, e é que, cando se fala de consensuar, non estamos ante un goberno que consensúe nin que teña en conta o colectivo deste país que está deseando cambiar os modelos e aportando ideas para que saíamos do pozo non que nos levaron as políticas da Troika. E, sobre todo, nun sector como a industria que, como aquí ben se dixo, perdeu o 30% do seu emprego e que, ademais, está en serio risco de continuar nun declive que únicamente vai a permitir que apenas a industria deste país se sustente coa industria energética e coa automoción. E, polo tanto, coincido co ponente da iniciativa na necesidade de diversificar e, sobre todo, de fomentar a industria transformadora deste país daqueles produtos dos que somos de logo potencia e que son atacados por parte do Partido Popular. Polo tanto, o noso apoio á iniciativa e esperamos que o Partido Popular entenda que o que se pide non é máis que entre todos ser capaces de que o plantexamento sexa o mellor posible e non en base ao que impón unha maioría. Máis nada e boas noites. Gracias, señor Fajardo.